sempre me escollen a mí para as entrevistas, será porque ten palique. Lola Méndez, presidenta da Asociación de Amas de Casa de Camariñas, moi boa tarde. Boas tardes. Boas tardes. Como está vendo este arrancar da mostra? Bueno, unha alegría. Sí. Unha alegría aquí en Camariñas. Bueno, estaba a alcaldesa preocupada. Coa que está caendo, está chovendo, non vai vir ninguén. Con todo o contrario. No. Nos, como se de palillar, levámoslo na alma. Levámoslo dentro, palillar por palillar. Bueno, que alguén lle moleste a chuvia en Galicia a estas alturas da vida para vir a mostra. Bueno, Lola, 33 anos da mostra do Encaixe de Camariñas e unha vez máis as mulleres en valor. Non perdemos a tradición de vir a feira sempre. ¿Verdad? Sempre a feira a pelillar. Pelillamos na casa, pelillamos... A ver, ahora de hoxe en día palillamos por hobby, porque nos gusta, porque levamos no interior. Anos atrás, cando eu era nene, palillábamos por necesidade. Hoxe non palillamos, afortunadamente, por necesidade, porque hai outros traballos. Pero daquela había que palillar. Había que palillar. Lole, apure, hai que acabar o pañuelo. Despois hai que buscar 1 litro de aceite. Ou hai que buscar... Estou contando a realidade, o que era antes. E como vin todas as miñas compañeiras. Eu quero vestido na festa de San Jorge. Pois hai que pelillar, pelillas. Miña nai era modista, compramos a tela cos cartos de fastido pelillo. E veña un traxe para a festa de San Jorge, para a festa do Carme. Tiñes esa ilusión. Eso sigue dentro. Ilusión, aínda que non haixa tanta responsabilidade, a ilusión sigue. Non se perde. Aínda que sexa como hobby, ou aínda que non haixa tanta ansia de bulir, non? A hora de facer. Pero, sabes que pasa? Temos ansia igual, porque nós vamos a sucesión. E que as miñas compañeiras, amas eu, aquela fai, xa leve media punte, ou xa leve 2 puntillas. Ao final hai competencia. Non eres capaz. Pero que necesidade temos de non estar tan apuradas. Pero lévelo dentro, e non és capaz que as mans. Bules e veña, palillas. Lola, que recordo tes da primeira vez que empezaches con isto? A min enseñoume miña abuela. Tiña eu 4 anos, máis ou menos 4 niños. E enseñoume a pasar os pares. Unha puntillinha estreita, e pasa para e puñe pique. Sempre me acordo de pasa para e puñe pique o alfiler, non? Sí. Que, a veces, pois claro, sempre hai xente de todas as clases, non? Todos temos defectos, todos temos errores, non? Pois mira aquela rapaza que me fixo así, ou dixo isto, dixo outro. E dicíamele, ti nin caso, miña nete, ti pasa para e puñe pique. Sempre me acordo disso, pasa para e puñe pique. Con 4, 5 anos, claro, que isto fórmase coa tradición que moitas veces viña adherida de avós, de nais. Eu enseñei as miñas fillas a palillar. Eso iba a decir. Hoxe en día, miñas fillas, pois, bueno, como todas son as 2 licenciadas, traballan outras cousas, pero eu quixen que superan palillar, e saben palillar, e de feito levan un caixe na alma. Sí. Que significa esta mostra do Encaixe, que leva xa 33 edicións? Que significaría non tela? Sería un vacío para nós. Para nós iría un vacío, o pueblo de Camariñas igual, porque queires que non dalle vida. Chegas a calquer sitio fora de Galicia, de onde eres? Eu mismo en Galicia, son de Camariñas. Da terra do Encaixe. Fora de Galicia, en o mundo inteiro, que dicía a vicepresidenta. Fora de Galicia. Fora de Galicia. Terra do Encaixe, por suposto. Se che algunha aplicación de algunha roupa, se che quedes mirando así, estás fijando po Encaixe. Que eso iba a decir, Lola, que como hobby e como demais, pero tamén hai unha industria e vemos que o Encaixe segue estando en desfiles e máis. Oímos ver a todo domingo aquí cando eu era rapace, pois utilizábase moito os xogos de cama, mantelerías. Hoxe agora os xogos de cama non se utilizan, pero póñense en outras cousas. Aplícanse en roupas, fans abanicos, outras cousas, exígese a tradición igual. Eu vin aquí varias ocasións, esta é a primeira vez que vimos con este proxecto de Radio Líder, e eu, mira que me explicaron como se fai, mira que me explicaron como se move e como non se desmove. Eu non sei se hai que nacer muller o primeiro, que teñen un talento diferente, pero é que, claro, non sei, sabes o que nos pasa? Os espectadores sabemos moi complicados. Aparte, vos o facedes tan rutinario, tan... É fermoso, é unha arte. Na última xuntanza que eu estuve, había uns señores detrás de min fotografiando. Podes sacar unha foto? Sí, sin problema ningún. Pero es que usted como lo hace. Coge
coge así, según le venga el palillo. É difícil de no, explicar, é difícil de explicar tamén. No, porque hai xente, ao mellor fora de camariñas, se fan cursillos, empezan a palillar, pero palillan un palillo hoxe, así, pouquinho a pouco, pero nós non. Nos apuramos moito, xa, sabes que pasa? Naces vendo unha tradición e xa non che sorpresa ningunha, porque xa é ves, e non che sorprende, xa o asimiles, xa nasestes con ela, non é como cando empezas de novo, ai, xa te sorprende máis, e isto a nosa non nos sorprende, palillamos seguido e xa está. Sí. É un arte, é para ver, é para sí. Velo, o sea, por moito que un poda ver, pero vir a mostra do Encaixe de Camariñas ten algo que só se pode ver aquí. E non é solo o feito de palillar e acabar esa túa obra, sino que colles a almohada e empezas a palillar e olvides de outras cousas. Cando tes, é terapéutico. E voume contar, voume dicir de eu misma, cousas que pasan na vida e tal, estás estresada, pois isto, pois o outro, ollo a almohada, e o meu home dime, pero deixa a almohada, non estás quieta. Ai, non, a almohada para min é un relax. Mira. Porque collo a almohada, palillo, e non estou pensando en chorradas, nin en tonterías. Non, collo a miña almohada e deixame desestresarme, dixo eu. Deberían recetalo, menos sí, pastillas e máis palillar. Pero en serio, en serio, relájate. Sí, eu recomendo a todo o mundo que, a ver, non poden facer obras grandes o que non sabe facer, pero que empecen con pouquinha cousa e vaise superando sempre, facendo, e relájase. Lola, xa a última, para que hai canteira, hai xente pequena, sí, non? Isto non hai un momento de baixón que digamos, ui... Non, además o Concello colabora moito, porque o Concello está dando clases a nenes pequeniños, a nenes os que queren ir, pero claro, nenos non queren ir tanto, pero a nenes pequenas, de feito, están aí palillando, a nenas pequenas, e iso encárgase o Concello de pagar a unha persona que lle está enseñando el ir uns días a semana, e sí, moi ben. Sí, vamos, que hai mostra do Encaixe para rato. É que siga vendo. E cada ano que viñamos aquí xa temos o contacto de Lola para que nos atenda. Sin problema ningún para a miña parte, cando mirades. Graciñas por atendernos. Nada, gracias a vos por estar aquí. Graciñas. A que isto corre polo mundo adiante. Claro que sí, para que siga correndo. ¿Vale? Graciñas, Lola. Chao.